Galaxia foi un verdadeiro milagro que non se concibe que persoas insignificantes como nós as puxeran en pé e lle deran continuidade. Sobre todo a través de Ramón Piñeiro e de Paco del Riego, pois fóronse xuntando as dispersas forzas do galeguismo histórico, chamémoslle así, e no ano 1950 crearon a editorial Galaxia. Foi un revulsivo no orden cultural e a prova é que as xeracións que sucederon alimentaronse sustancialmente do que Galaxia foi e representou. Que moitos achacan a Galaxia o culturalismo. O culturalismo estuvo ben naquela época. Ahora, o enterro de primeira do Partido Galeguista non estou de acordo con ele. Nesa sesión, que recordo perfectamente, que foi presidida por a tríada de don Ramón Otero Pedrallo, don Ramón Cabanillas e Gómez Román, nunha casa da Rosaleda, que é o domicilio de García Sabel, bueno, foi presidida por eles, pero en realidade foi dirixida e controlada polo grupo de Galaxia, García Sabel, Del Riego, Isla Couto, etc. E esa sesión remata en que se rexeita a proposta americana e entón, polo tanto, se asina, por así decir, o acta de defunción do Partido Galeguista porque se acorda disolvelo. Este movimento asociativo que naceu nos primeiros tempos ao quentor da chamada Mesa Braseiro de Ramón Piñeiro, pois empezan a manifestar a súa inquietude polo país pois nas páxinas de La Noche ou en Madrid certas individualidades. Esa evolución dá lugar a que a mocedade se plantexe a necesidade de facer algo máis que a política cultural, senón facer activismo político e traballo político. O que fose posible facer, arriscando máis ou menos según o tipo de mentalidade e de posicionamento ideolóxico específico de cada grupo, pero, en todo caso, acción política nacionalista e, ademais, rotunda e definidamente nacionalista e non só acción político-cultural. Sentimos medo, moitos de nós, porque sabíamos que o que estábamos facendo estaba en contra da legalidade vixente daquela. Había ansia de libertad, había ganas de facer política dentro dun partido. Había afinidades ideolóxicas e de amistad entre moitos de nós. Pero, sobre todo, era unha xeración nova, que non había feito nin a guerra, nin había estado na cárcel. Constituíse como un grupo cultural, fundamentalmente. O que pasa é que, ao longo dos anos, pois, foise, deses poucos anos que durou Brais Pinto, foise vendo a necesidade de que Galicia, que non tiña un partido clandestino nacionalista, menos un partido nacionalista de esquerda, que era o que nos desexábamos, pois estaba aberta a esa posibilidade. Algún dos integrantes desas mocidades galeguistas nos anos 50 está despois na orixe do Consello da Mocidade, como é sabido, primeiro xermolo do que despois vai ser o nacionalismo de esquerda. Nomeadamente, Antón Moreda, que volve ao comezo dos 60 dende Bos Aires, digamos, reemigra coa idea de crear un novo galeguismo de esquerda. Vin coa orientación de Xoane. E contatei co grupo informal que había en Madrid, onde había estudiantes, traballadores e demais, que tiñan inquedanzas políticas. As contradicións foronse acentuando ao largo destes anos, no ano 1958 ou 64, e por fin xa se decidiu a creación dunha organización política, que empezou en primeiro lugar por a creación do Consello da Xuventude. En ese Consello os membros que
igual que nas mozas galeguistas, non facíamos diferencias ideolóxicas, sino que buscábamos puntos de contacto e de pensamento común. Daí naceu un novo nacionalismo. De seguida se produce un verdadeiro remuiño de actividade fundamentalmente de actividade de reunións e de debate, que chegou en algúns casos a xuntar 100 persoas na clandestinidade, son moitísimas persoas. Todo isto era como quen di co beneplácito de Galaxia. E eu era o representante de Galaxia. O programa que se esbozou era realmente amplo. Pero non entendeu así o piñeirismo, Ramón Piñeiro, que moveu os seus fíos internos e isolou os que el consideraba, seguramente, sin equivocarse, comunistas, bembelistas, lumbumbistas, vietnamitas, castristas, é dicir, todo o que lle producía el horror, conseguiu isolalos e o secretario xeral Moreda, que foi elixido asambleariamente, xeral, foi expulsado. Fun a falar con Piñeiro e ali, bueno, estuvemos unhas 2 ou 3 horas falando, tomando café e discutindo, non violentamente, bueno, xa digo, tiñamos os dous ulza de estómago, pero para el Galicia non era unha nación, era unha especie de nebulosa real que ainda penso que non se aclarou en paz descanse, nin lle aclarou a naide. Unha vez que ese proxecto do Consello da Xuventude se malogrou, pois aqueles que estábamos interesados en tirar cun proxecto destas características para diante foi cando creamos a UPG. Sabíamos que había que romper con esa práctica culturalista, de dirección unipersonal, de culto á personalidade, e había que pasar á organización política. Méndez Ferrín ten un papel importantísimo, sobre todo eu falaba con el, non cando tratábamos de pôr en marcha o proxecto, el estaba en Galicia. Ahora ben, ao inicio, os primeiros puntos que se redactaron, os 10 puntos mínimos da UPG, se fixo en Madrid. Curiosamente, ali estábamos unha serie de persoas, estaba eu, estaba Raimundo Patiño, estaba Xosé Antonio Arxona. Nos pensamos que había que establecer 10 puntos mínimos, e neses 10 puntos falase de que a riqueza de Galicia é propia dos galegos, é dicir, xa os principios son socialistas e autodeterministas, que Galicia ten dereito a súa autodeterminación, pero que a riqueza, os bens e a propiedade en Galicia é do povo. Aí ven o seu nome, o nome dunha auténtica frente nacionalista, a Unión do Pobo Galego, que pretendía aglutinar a todos aqueles que considerasen que Galicia era unha nación e que tiña o dereito á autodeterminación. O marxismo encóntrase orgánicamente co antiimperialismo e xorde a UPG. Cando a cousa se empeza a mover, é cando Ramón Piñeiro, o piñeirismo, se empeza a mover tamén e fala de creación dun partido socialista, non? Pero e un partido demócrata cristiano. O Partido Socialista Galego naceu con uns postulados socialdemócratas, partido autóctono, sin máis adscripción, con uns principios realmente de defensa do país, por suposto, pero con certa febleza no sentido socialista e desde o punto de vista de defensa do país, de conciencia nacionalista. Na cuestión nacional, Piñeiro consideraba que Galiza era unha comunidade fundamentalmente cultural, era galeguista
e era federalista, pero non, en cambio, era nacionalista no senso, por exemplo, do nacionalismo da xeración das Irmandades da Fala, da definición da ideoloxía, dos principios, das formulacións do nacionalismo explícito galego das Irmandades da Fala. E a ese grupo fundacional, pois, incorporeime eu, incorporouse Francisco Fernández del Riego, Xosé Manuel Beiras, Valentín Arias, é dicir, unha serie de xentes amandolosada, vellos galeguistas, xentes procedentes do vello galeguismo. O nacionalismo galego naquela viviu nas asociacións culturais e non tanto, con todo o mérito que ten no nacimento da UPG e do PSG, que estiveron naquele tempo realmente adormecidos. Todos eles estaban traballando nas asociacións culturais, pero como tales estruturas políticas non tuveran unha gran actividade. En cada asamblea da agrupación, fose no Facho ou noutros sitios, tiña que haber sempre un membro da brigada social, da brigada político-social, tomando notas e ás veces facendo preguntas. Porque a Falanxe, omnipresente en todos os lados, había acordado dar un premio de teatro en vasco e catalán, e se esqueceu do galego. E entón os do Galo saliron á rúa en Santiago pedindo un peso para establecer un premio para o teatro galego. Era o que se podía facer, pero era o que se facía, pero xa con claras ideas políticas. A partir do Galo nace o Facho na Coruña no 63, a Asociación Cultural de Vigo no 65, 2 ou 3 anos despois Amigos da Cultura en Pontevedra e despois a Agrupación Cultural Abrente en Ribadavia, a Agrupación Cultural Auriense en Ourense, desde a Agrupación Francisco Lanza en Ribadeo hasta os Cabaceiros de Maceda, hasta a Agrupación Francisco e Ans de Negreira ou hasta os Sementeira en Viveiro. Hai unha eclosión realmente notable, impresionante, deste movimento asociativo.